Aínda que experimentou unha leve mellora tralo verán, a situación do cadro de persoal do Centro de Saúde de Ribeira segue baixo mínimos. Como consecuencia, preto de 3.000 pacientes continúan aínda sen médico de cabeceira e son o resto dos facultativos os que deben repartirse este cupo coa consecuente carga asistencial para o servizo e os profesionais. Tienes que esperar 20 y pico días, 30 días para una cita, o vas por urgencias, ¿qué hacemos? Colapsamos urgencias. No me parece bien. El otro día estaba un señor que le hicieran las recetas, porque como no tiene cita para su médico, quería que en urgencias. Yo entiendo al señor, pero entiendo que no podemos ir a urgencias por las recetas, pero claro, la gente que hace, necesitamos atención sanitaria ya, es urgente, o sea, porque además tú le cuentas, yo soy una paciente crónica como Pili, por ejemplo, y si no tienes tu médico, porque hay 9.000 o 10.000 personas sin médico adscrito, le cuentas tu vida a todos los médicos, pierdes tiempo. Ellos y nosotros, y calidad, bueno, evidentemente. No día de hoxe o centro contaba con 8 profesionais de mañá e 3 de tarde, un cadro a todas luces insuficiente para dar cobertura ao elevado número de pacientes, polo que deben limitar o tempo de atención en cada consulta. Hai consultando 8 de mañán e 3 de tarde, pero son algúns que van a explicar ahora, son con contratos discontinuos, contratos de por horas, contratos malísimos. A ver, que eso é o que nos temos que dar conta, que non hai médicos polos contratos que fan. Que se fixeran contratos dignos e non estuveran facendo contratos como están facendo por horas, a xente, había médicos, había enfermeras, pero es que os contratos son precarios. As mobilizacións continuarán mañá coa concentración prevista para mediodía no Centro de Saúde da Pobra, onde falta unha praza por cubrir e seguen sen servizo de urxencias na quenda de tarde.